Que non era rico, nin son rico, nin nada. Que todo E aquilo... logo que eu vi? O que viches era todo de outros. Volvín a Portosás para quedar aquí. Porque en Portosás non se está mellor que en ningún lado no mundo. Quería quedar aquí para sempre e canda ti. Pitos, ti ainda me queres, non? Boas. Que, polo visto, aínda non lle contaches a Evaristo nada do noso, Non puiden. Nin a él nin a min nos faz ningún favor alongando esta situación. E que fago? Non sei, se cadra... É que sobro eu. Adislao, Pitos quere. Quere, sí. Ele é boa xente. Ele é moi boa xente, Evaristo. Pero é de confianza. Absolutamente, entendes? Ele é un... Mira que vou ver se seu ali. Ainda non tivo unha mala palabra, Vas ali a calquera hora, nunca lle estorba, nunca lle molesta, se ele é ornitólogo, ele nunca dixe unha mala palabra de ninguén, ele vas ali atende, Evaristo. Evaristo. Déxeme dormir, home. Antante dixenche verdades, pero a media só, Xa. Así que ti alá eras un conquistador. Conquistador ou alá tamén lle chaman lomplé ou chijoló ou... É igual. O conta que vivín a conta delas bastante ben, ali. Pois será como ti dis, pero que queres que che diga agora é cando non che creo que me contas? Estou che dicindo ben claro, Ou empezas a cambiar algo ou liscando por aí, Pero ti estás borracho ou que tes? Xa sei que ti é máis currás. Eu a máis currar nada. Está ben, parece idiota. Evaristo. Evaristo. Son insolente, non. Acorda, Evaristo. Evaristo. Meu home. Que susto me destes. Que faz dormindo aquí co colchón en riba da mesa de papá? É logo que queres que durma no chan? Na vosa casa non pode, é aquí que ainda... A máis está desplegable, home, non fai mal. A Roma, anda. Mira. É rao aí. Toma, trouxenche o almorzo, vale? Continental, como dos alemáns en Canarias, Mira. De todo. Que? Que faz? É o café? Teño café, pero non queres comer nada disso? Non. Choco crispis? Non? Vale, tomo café. A casa? É esa, home. Xa ten sucre, Que pasa? Este café ten unha cousa boa, ten unha cousa mala e ten un misterio. Cal é a boa? A boa é que non é a chicoria. Non, é a mala? A mala é que non é café. Como que non? É o misterio? O misterio é que carallo me botaches ti aquí, Pois eu teño tamén unha noticia boa, unha noticia mala e un misterio. É a boa? A boa é que papá necesita un home de confianza. É a mala? A mala é que a mí non me queren. É o misterio? Que a ver como carallo compenso para que sexas ti. Quen eu? Por que non? Por que non, ladillao, por que non?
Que xa que dicir en ruso. Con teu pai estou a malas, entendes? Pero non tens que traballar todo o día, podes facelo por horas e non percebe, entendes? Así se cada recuperas o que perdiches. O que perdiches? Terás ti sobre idea do que perdín eu? A que hora tes? Menos cuarto. Falo con papá ou non falo? Por mí fala con papa si queres. Pero, oe... Vale, xa me encargo eu. Que mal está, carai. Isto está bom. Tamén é unha pena que quedei. Non. Estás-me poñendo nerviosa. Que pasa, nena? Non anda? O que vai pasar? Que este chisme non forrula. Só faltaba ter que chamar ao técnico, co que cobra. Pero por moito que lle petes non vai funcionar mellor, O que pasa é que xa ten un tempo e habrá que comprar un novo. Ten tempo. Para vos todo ten tempo. Se non hai ni 5 anos que o compramos. 8, Celia, 8. 8? 8. Pois sí, que pasa o tempo. E falando de tempo, que fago co das subvencións dos BIC? Agora hai subvención para bolígrafos. Por nada, pide. Bolígrafos. BIC, bens de interese cultural. Que estás... Pois nada, que está a piques de rematar o prazo para solicitar a subvención. Ai, por certo, sabes quen presentou a única solicitude? Xudas Iscariote, non me digas máis. O mesmísimo señor Couto. E presenta todos os requisitos, así que... E que pides agora? Por que vai pedir? Cartos. Quere cartos para recuperar a primeira conserveira que houve en Portosás. Así que a bella conserveira dos Sí. Couto, non? Non era fe esa nave, non. Ali foi onde... Como? Tanto ten. Como? Mira, que podemos facer para que non lle dean a Couto a subvención? Legalmente, quero dicir. Que queres facer? Eu que sei. Únicamente presentar unha solicitude mellor. Xa sabes que só toca unha por consello. Pero que estabas contando antes? Que pasou ali logo? Nada. Funcionar e as súas funcións. Temos que atopar inmediatamente un proxecto mellor. Só faltaba que... Declarouse Chalí. Xa basta. Está ben, María. A traballar. Declarouse Chalí. A traballar. Mira ti por onde a nave, ademais de ter interese e cultural, vai ter interese histórico. Xa me entendes, non? En fin, Pitusas, quere rectificar aínda está a tempo, pero se prefire casar pola competencia... É curioso, antes chamou Andrés de Bruxelas e tamén se ofreciu. Un momento, Andrés, quen é o tal Andrés ese? O xuiz que había antes aquí. Que tamén casou en Portosás. Debe ser cousa do clima. Será. Por certo, non se preocupe polos papéis, que xa me encargo eu de que estea todo preparado para os días que esteamos fora. Mire, Pitusa, como saiba eu que despois do domingo se preocupa por outros papéis que non sexan as cartas dos restaurantes... Non te preocupes, Carlos, que diso un cargo meu. Pois encárgate. Son ordes do teu xefe. O caso é que nós viñamos a algo. Teña conta de non se machar que acaban de sair da imprenta, como a quen di. Xa que non me vai casar, quería que polo menos fora o primeiro en recibir a invitación. Vaya. Moitas gracias, Pitusa. Gracias aos dous, A ver... Ai, que bonita. Bonita, sí. Cántame, Pitusa. Elena, esta é para ti. Se non che parece mal ser a segunda. Ai, pero que cousas dis. Felicidades. Felicidades, alégrome moito. Gracias. Oi, así que de viaxe a Italia, non? Sí, só Florencia e Venecia. Se tiveramos 15 días, como a todo o mundo... Non quero discusións neste xulgado, Sobre todo porque teño aquí... unha botelliña de champaña... Que imos beber, pero en paz. E os vasos? Ai, os vasos. Ai, pero que desastriño é eso, home. Ti non terás vasos aí, Ansaldo? Eu? Non levas vasos. Curriola, pero veña, como que non te has gana dun, ti? Home, gana tiña bon, non, pero eche moito gasto para mí. Veña. Un coche como un fillo bon.
Cantos kilómetros ten a lancha, che? 120.000. Unha pota, 120. Coche xeitoso, con xenio, barato, gasolina Gasolina, gasolina, diésel sempre, o diésel compensa sempre. E se é turbo diésel, mellor aínda. Lindiña, que me preocupo, Lindiña, que me Papito, preocupo. esto non pesa, que o único pesado é ti. Que dicías, Ismael? Va a marcar un carro? Sí, se cadra dentro duns meses. Pensei mellor nunha furgoneta, Home, se non está clara esa tal, cando a tía la rebordiña botamos un ollo. Pa, para botarlle un ollo xa vou eu con el. Cal deles? Furgoneta, tes que comprar unha pick-up. Nunha pick-up atravesei o deserto todo de Australia 2 días conducindo, que embarcábamos en Canberra 2 días seguidos conducindo no deserto de Australia, pero levei unha alegría, Levei unha alegría de sabedes a quen collín a dedo. Miña nai. A linda evangelista, tremenda australiana e tremenda evangelista, che. Ela, que? Estás seguro? Ela que non sería como lle chama Ismael. A Priscila. A princesa do deserto esa. Como lle chama? Esa está operada do carallo, Mira, papito, non sería de McPherson, porque Linda Evangelista non é australiana. E que lle dixen eu? Racionei, pero inmediatamente xa lle dixen Lindiña, porque eu 5 minutos xa lle chamaba Lindiña. Sí, remenda. Claro, dixenlle. Oiche, non me sorprendería coller a McPherson, pero ti, Lindiña, non sei que carallo faz no medio de tanta area. Por que non colles o barco en Melbourne? Porque en Canberra non hai mar. Porque estaba variado, ali estaba varado. Na area, porque tiña moito vermello, ela. Había que sacarlo co cepillo de arame, non? Pois sí, a ver, podo acabar o conto. O conto é que 50 graus mínimo en Australia na sombra do deserto. Estás sabendo, tapa a sombra no deserto, me vai... Pero en Australia no deserto teñen un pedrolo grande como o pandeiro da miña muller e do carallo os tres, home. Colliches unha boa, papá. Espera aí, non sei se teño aquí... Espera. Pero que traes aí, ó? Non quero nada. Leite quente con coñá e a suar. É o mellor remedio. Queres ver que non trouxen eu? Ti tamén o que tiñas era que descansar, home, que hai viaxes polo inserso aí boísimos. Ai, sí, é quen leva os negocios, ti? Eu que... Eu e alguén, un equipo, entendes, que levase o negocio ben, é que... Non me maree la cabeza que non estou de humor. E dille a Currás que ten que deixar de dormir na nosa nave. Yo dillo ti, sí, que a min dá má risa. Plátano, que? Non che quero ver eu así, aplatanado de todo, Vai a ver isto. home. A ver isto. Logo non verías por aí a Linda Evangelista facendo dedo. Diz que veu todo o mundo por aí. Como era? O príncipe operado. Aí tes, Belinda. Sinto, Currás, pero tes que deixar de dormir na miña nave. Chégame un cargamento dentro dunha hora, non o podo deixar na rúa. Se queres un consello, fala con Celia que che busca un albergue, que para eso pagamos impostos. Pobrecito. A saber como andaba lá por Canarias, Hai petróleo, a él deixaslle levar o xornal para o váter, non? Chapa, tes papel? Ou eu? Tiño no almacén. Pero eso me faz vir correndo ata aquí. A mí pola voz que poñías por teléfono pensei que che pasaba algo. Pasaba, Paula, pasa. Senta, queres? Non. Ti mesma. Nada, que precisaba que nos botases unha man, a min e máis o vello. Que ten, papá? Anos, Paula, anos. Entendes, todo isto é demais para él. Como é que estaría de excursións por aí co inserso ou... Pero ti sabes o que dis. Pero dime a verdade. Ves a papá xubilado? Mata de casa ou xogando a partida no petróleo? Mátalo. É que ten de malo estar xubilado? Que me derá a min? Non. Eu o único que dixo é que todo isto é demais para el só. Pois ata agora ben que puido, Xa, pero se me fixese caso.
Habías ver como o resto que lle quede de vida estaría máis arruinado. máis tranquilo, Paula, máis tranquilo. Sí, tranquilo, contigo traballando para él, jaja. Non dixo comigo só. Estou falando de equipos, de empresa moderna, entendes? A empresa moderna funciona así, con equipos. Sí, sei moi ben como funciona a empresa moderna. Que equipos? Que falas? Se ti non quixeras, pois, pensaba en alguén, non sei, espilido, con don de xentes. Non fai falta que sexa universitario, con que teña un pouco de mundo xa... Non? Ai. Hola, papá. Que faste aí? Nada, está ben. Al final vas ter razón e vai ter que deitarse. Estou perfectamente. E pódese saber que facedes aquí vos dous? Nada, estábamos falando de que é o mellor pai do mundo. Xa empezamos. Canto. Non é eso. Estábamos comentando que... Mira, canto hai que non imos os tres xuntos por aí. Sear ou o cine... O cine agora en color, papá, con Dolby Surround. Papá, traballas demasiado. Que sei, estábamos comentando eso, que... Se ves da bojada deste picapreitos, dille que teño aí fora un camión para descargar. Tranquilo, que sei moi ben que sodes incompatibles. Pero outra persoa... Non me dijas que acepta a oferta. Non, tampouco son eu. Estábamos falando de alguén con don de xentes... Sí, espilido... Que sexa honrado, por suposto. Simpático. Que tal Ismael? Como que Ismael? Claro, quen mellor que Ismael? Estivo traballando en Brasil nunha empresa xaponesa, ten experiencia. Pero Ismael... Quitara. Sabes que non é mala idea. Sí. Pois ele vai quedar toda contenta. Con esta xa é a segunda solicitude que se presenta. Vostede que quere restaurar un hórreo? Tes aí a foto. Está algo bella, pero non teño outra. Xa, pero aquí só se ve xente e máis un coche vello. É que non se ve o fondo. E que ten que ver o fondo? O que quero restaurar é o coche. Sí, pois... Nese caso non vai poder ser. Nós non damos axudas para mañar coches vellos. Antigo. Un coche antigo, sí. Un que teño no pendello desde hai moito tempo. Pois é que non vai poder ser. Como que non? Non, é que nas bases di... Mira, que teñen que ser bens de interese cultural. Edificios, hórreos... Pero de outras propiedades privadas non di nada. E de coches antigos non di nada, logo? Non. É co meu coche. É un coche cargado de historia. Xa, ben sei cal é. É o que ten no pendello de arriba, non? Daquela nada. Non pode ser. Non me podedes dar a subvención. Sabe que pasa, Sebastián? Nós non damos. Tramitamos a solicitude. Sí, xa sei como son esas cousas. Ao final, dadelle os cartos a quen vos pete a vos. Xa sei eu por que é. Ai, sí. É porque, a ver... Porque como o finado do teu pai e Mariseu non nos falabamos, non mo queres facer. Eso é. Que terá que ver, Sebastián... A ver, cálmese un pouco. Que terá que ver eso con meu pai, que en paz descanse? Escoita, María, escoita. Non, escoíteme vostede a min. Non ten nada que ver. Eu, se non lle tramito a solicitude, é porque nas bases está ben claro. Non é porque teña nada contra vostede. E se quere, imagine, que ven todo o mundo aquí a restaurar coches vellos. Mira, eu xa escoitei da abondo. Sebastián, non marche. Xa mo dicía a miña Amalia. Tú será como a teu pai. Tú será. Metede os cartos onde vos pete. Va. Sebastián! E agora ter que escoitar a Celia. Moi ben. Parece que vai vir o trono. Ben o trono, ben. É ben como un raio, Melgaio. Oio. Que hai, Melgacho? Hola, Pitusa. Que manso está todo hoxe, Está. Non sei que dicir. Algo así ten que sentir as persoas que chaman á radio pola noite. Podo falar contigo, Melgacho? Non vas poder. Mira, eu teño que tomar unha decisión que é moi importante na miña vida. E o caso é que non só é importante para min, tamén hai un home. Mellor dito, hai dous homes. A decisión que eu tome
A parte de min, tamén lle afecta a 2 homes. Non sei se sabes de que che estou falando. Eu sí. O que non sei saberá é Evaristo. Oi, Evaristo. Ti sabes de que está a falar Pitusa? O que é? Verjache, que é? Pitusa. Que? Estabas aí logo? Eu estaba aquí, botando unha sonequiña, ó. Vale, pois xa me vou, ó. Ala. Deixa estar, Evaristo, que non era nada, xa marcho eu. Aquí nin lorcho nin faneca. O que se vai son eu. Espera, Melgacho. Toma. É unha invitación para a miña boda con Anselmo. Bebe pa dentro. Que o meu irmán vai ser qué? A miña man dereita, sí, señor. Se el quere, claro. Home, dille que sí, Ladillao, ti non tens nada que dicir, vai ser así o conto. Pero se fui quen deba a idea. Sei cando quere un xenio. Ademais, quen mellor que a Ismael para axudarlle a papá cos negocios, non? E ti deberías estar orgulloso del. Ela, Ismael Tarasido vai ser o novo... Edson Amarildo Arantes e Tarasido. O non. Aí falaches, o nome non traballa, porque é moi cativo. Tiña que ser Edson Amarildo Loreno Lolairo Vieira da Concha, axudante de Ramonás. Desde logo, o que hai que ver, Isto é como nas películas, Ramonás, ti xa tes o anel. Agora consegues unha espada grande e raca. Espada como a que tiña o Juan Cannabis aí na Guerra de Galaxia. A espada láser, esa que dispara... Está quieto, era Darth Vader, simpático, pisáchesme. Vos ride, que este rapaz e máis eu imos facer moitos cartos xuntos. Pero estás seguro de que o rapaz tamén, non? Papá, el ainda non dixo que sí, Ti cala, Langrán. Pero unha vez que tes unha boa idea, non a veñas a estrajar agora. Pero eu só dixo que o penses, a idea é boa, pero se el non... No, pero por que non pensas ti en fregar os pratos ou así, tal? Ben falado, filla. E ti xa sabes, Mañán, a primeira hora, na miña oficina. Ali estarei, don Ramón. Don Ramón! Así se fala, rapaz. Don Ramón, como ten que ser. Don Ramón. Don Ramón, traidor. Aténdeme. Xa verás cando saiba Concha, xa verás. Lambes piñas. Vaya, tiña razón Melgacho, Lo de que somos parvos. Neso tamén. Así que casas, non? Que me alegro. Toma, gustaríame que viñeses. A min tamén. Canto tempo hai que non vou a unha boda? E máis conta con uns quiliños de percebes, Que agora xa recuperei a caprichosa, Como a puños, claro. Como puños ou máis. Aguanta. Tápate que unha noiva non pode estar constipada. Evaristo, eu... Eu que? Ti que? Que sinto que as cousas tivesen que ser así. Bueno, muller, bueno. Que? Mais se perdeu en Cuba? Ai, sí, non? Mais se perdiu en Cuba, paréceche? Moito máis, sí, que? Nada. Toma, bótalle sabrón e así lávala. O furacán de Portosás anda máis revolto que nunca. É pola boda do ano. Un casamento que merecería ser cantado polo gran Florencio da Fontaneira. Que casamento, amigos. A nosa solteira máis covisada, María Xesús Seoane, a gran Pitusa, vai casar. E quen é o afortunado? Desgraciadamente non é este servidor. Quen che me dera. Felicidades, Pitusa, e felicidades tamén para o home que che levou, don Anselmo, o noso druida. Ali estaremos a canda vos na festa. E desde o Consello avísanos de que está rematado o prazo para presentar propostas sobre bens de interese cultural. Se tendes, por exemplo, un hórreo, aínda que non sexa tan grande como o de Carnota e queredes restauralo, adiante. Carnochas e carnochos, este segue sendo o furacán de Portosás.
Ai, que ben. Primeiro que nada, temos que ir á de Cortiso e mirar roupa para ti. Roupa? Roupa, claro, non vas ir de empresario con isto. Pois de paso, mirade tamén un Ferrari. Non vai ir andando o rapaz. Había que mirarlle igual. Non ten nada que poñer para a boda da outra. Agora és un executivo deses. Ai, sí, pois que logo que veña comigo. A executaron a jaliña. Calarás, trosma. E que vas facer con tantos cartos que vas gañar? Non sei o que vou gañar, pero o primeiro que penso facer é poñer a cociña nova, se me permites. Se te permite quen? Se te permito eu, que son o home da casa. Cala ti, panoco! En madeira todo, nada de contrachapado. É unha vitrocerámica e un argón congelador. É unha cociñeira nova. Come cala! E se non, vais a echar as patacas. Ai, é un traxe. Vamos comprar un traxe, veis. É con chaleque, Ai, que máis guapo con sol. É máis feito que as pesetas. Queres un té? Paula estragouno todo. Por máis que lle dixen a papá, non me fixo caso. Bo. A culpa é miña por volver aquí. Con esta chuvia que non hai quen se clare. Estaba en Canales ali como un pinchín con aquel soliño que non... Pero que faz? Non... Marcho. Como que marchas? Marcho que non che aguanto máis. Nin a ti, nin a teu pai, nin a tua familia. Veñame, veña. A mamar por aí, hombre. Non te pilles así que non marcho por ti, Non é tan importante. Ai, non. Non. E por que marchas, entón? Por que? Por Pitusa. Estás molado, non? Por que casa? Molado é pouco. Tamén doulle forza de carallo co médico ese. Eu falei con ela e vai dicir que... Pero mira... Fan ben. Tes algo de febre? Non é nada, Anselmo, estou ben, de verdade. Miña parruliña, ti non estás ben e non o digo só pola febre. Estarei chegando eses días, non sei. Será iso. Eu creo que o mellor que debías facer era meterte na cama. Iso digo cho como médico. Como namorada eu diría outra cousa. Pero onde vas ir? Evaristo, onde vas ir? Por aí. Tanto mitad. Mal será que a me fía unha habitación, petróleo. Vale, pero espera aí. Leva isto, vale, leva isto. Se me volverás, vale? Pero ti que te pensas que son eu? Que me das? Mete-o no cu, hombre, mete-o no cu. Ou dalles ao teu pai, que igual ten poucos. Que reina madre que es. É que estou algo preocupada porque hai unha morea de traballo e marchamos moitos días e eu non sei se o xuiz poderá con todo el só. Non, se che parece marcho eu de lúa de mel co xuiz e quedas ti aquí. Claro que a ver como íamos facer para inscribirnos nos hotéis. E para dormir, que? Serás parvo. Mira, di que a risa é a mellor terapia, pero eu non estou de acordo. Ai, non? A mellor terapia é o amor. Non sei como aínda non inventaron unhas pastillas. Xa existe erva de namorar? Tes razón, como non me acordaba. Vouche contagiar a gripe, Anselmo. Que va, estou inmunizado. Gracias a ti. Despois xa te o traio, vale? Que hai? Así que traballando para ese. É que di teu irmán, home. Aquí tes o proxecto de rehabilitación da nave tal como me pediches. Esa é a nosa e a única solicitude, a subvención xa é para nós. Sí, é que se presentou outra, pero tiven que desestimala. A de que, María, non me dixe chamar? De Sebastián, o da Cantarusa, que non reunía todos os requisitos. E que lle vou facer? En cambio, a nosa é impecable. Aprende, rapaz, como se presentan as cousas. A conserveira de meu pai vai ser como nos vellos tempos. Non sería mellor que levase madeira nas fiestras e non PVC? E por qué? Como que PVC nas fiestras? Pois claro, por que non? Porque a normativa diu ben claro.
Entende, Ramón? Polo de ecoloxía, non sabes, Monchiño? Ecoloxía. Claro, mellor madeira, que así hai que cortar máis árbores, non? A lei é a lei, Ramón. Levadio. Levadio que ainda estades a tempo de cambiala. Tamén estás ti a tempo de cambiar de amigas. Pasa adiante, rapaz. Don Ramón, eu... Nin don Ramón ni Larias. Pasa adiante. A gastar os cartiños, Monchiño, que para eso estés. E ti, María, ves expertas. Se non chegas a ser por Ismael, métenos unha. Así que olliño e atenta, e sobre todo con el. E ti que? Hai que estar máis expelido, rapaz. PVC, PVC. Só ti se che ocorre. Pois sí que empezas ben. Hola, que pasa? Pois pasa que aquí o señorito non tivo outra cousa que facer que deixarnos sen subvención. A subvención non está perdida. Ai, non? Vas poñer ti os cartos que faltan, non? Fiestras de madeira, quen se lle conte. Que ten de malo o PVC? O PVC que ten de malo, teno todo de malo. Non empeces ti tamén, Como que non empece? Sabes moi ben que o PVC é contaminante. É legal, está en todas as casas. Estará, pois moi mal feito. Deixa o Pablo. Ademais, deberías de agradecer o que fixo por ti. Ai, sí? Deixarme en ridículo diante de Celia. Non, amañarte a contabilidade toda. Vou de parva e traerche unha tarta. Ti xa nin a probes. Agora anda, leva para casa. Nós temos moito que facer. Non si, xefe? Sí, temos. E nada disso se trata, non? Eu quería animar a aquelas persoas que teñan casas ou bens que poidan ser restaurados que presenten a súa solicitude no Consello, que nós estamos ali e queda pouco prazo, pero aínda se pode facer algo. Pois xa o sabedes, os bens de interese cultural son de cada un, pero tamén son de todas e de todos. Dinos que temos unha chamada, así que adiante. Hola, boas, con quen falo, por favor? Eu son un cidadán da vila e quero dicir que o que dixo esa señorita é mentira. Esas subvencións danse a dedo, seino por experiencia, e non nos veñan con contos. Eso non é así, Déixame seguir. Alá cada un, pero que saiba todo por tosás, que ao final son eles os que fan o que lles peta. Gracias por atenderme. Ben, parece que o noso amigo estaba un pouquiño enfadado, non, María? Pero eu non entendí moi ben a que se referiu. Eu tampouco, pero sinto moitísimo que dixese esas palabras. Quen queira que veña ao Consello e que comprobe o que ali traballamos. Ben, gracias, María, por nos informar e nós seguimos no furacán de Portosás. Cousa máis rara, logo quen sería? Nada, era Sebastián da Cantarusa, que hoxe pola mañán estivo no Consello e quería que se lle dera unha subvención para amañar un coche vello. Eu dixenlle que así non podía ser, que para iso non. Nada, todo hai que enjaña, muller. Pois sí que está rariño, Ismael, Xa. Eu notei non sei. Raro, sí. Se o mirades como vin eu... Para que estás, só. E como viches ti, ovella? A ver. Non, en serio. A verdade é que está bastante distinto. De 7 letras empeza por T. Está distinto, tipo, o mellor ten aquel do Dr. Jekyll e o Mr. Hyde, e doulle unha volta a cabeza, ou pode ser tamén que teña o de Otelo, o negriño aquel. Da noite para o día limpoulle o forro a moza, da noite para o día. Cales, pesado. Ajonías. Ti dirás o que queiras, pero pasaron 2 días e meu irmán xa non é o mesmo. Volvíos un... Traidor, eso é traidor. Un traidor, eso é, Belinda, un traidor, un bichicoma e un señorito. Que? O meu irmán Ismael, que trateino como un fillo, e mira como a paja ese iscariote. Que lle fixa, papi? Belinda, agora Ismael, como está con Ramón, entendes? O tipo de tanto contacto volviuse Ramonazo, de vez, entendes? Espero que non. Mira, nena, todo se pega, menos a fermosura, todo. Cha, non o dirás por mí, non. Sodes unha agonía, o rapaz é mozo, eu que sei, está experimentando ca vida, estades todo o día igual, se non é por unha cousa é pola outra. Aborrido San Santo, che. Miren, se parece Denzel Washington. Parece a monachita, eso é o que parece. Ti onde vas con esas pintas? Concha, que se empeñou. Pois empeñou ata a camisa, Miña nai! Que percha teño no local, che. O mozo de Animalville. Animalville levantou o chope. Aquí tes.
de botella, se pode ser fría mellor. Paco. Francisco. Que lle suba logo sal a Concha. E que mañá tes que ir sulfatar. A logo ti non podes ir? Eu? Mañá vou a Coruña con don Ramón. Ah, vas con meu pai? Pois entón podo ir con vos. Despois podemos ir ao cine. Non, Paula, é un asunto de negocios. Se cadra teño que quedar a dormir ali. Gracias. Permítesme. Pero si está ben claro, Pitusa. Seguro, señor xuiz. Seguro, sí. Estas son as urxentes. Estas son as do día a día e estas son... As que ten que revisar para arquivo. Iso. De todos os xeitos non debiden chamarme ao móvil, eh? Como vou chamar ao móvil? Pitusa, non levo móvil, muller. Con permiso, señor xuiz. Hola, Selmo, que tal? Que tal? Podo ubicar a noiva? Sinto, pero niso non teño xurisdicción. Como casades pola igrexa, pois... Desculpadme. Sí? Mira, aquí están os billetes. Ves? Comparado a $1,5 en Barcelona. Moi ben. Igual nos dá tempo para ir a ver algo. Non, a semana que ven non é imposible, mamá? Temos a segunda clase. Veña, non empeces, muller. Está ben. E que tal vai esa gripe? Millor. Mira, mamá. Mamá, mira. Eu a semana que ven non podo, así que chama a Tino e dille que... Mamá, chámote en 5 minutos, que estou moi ocupado agora. Veña, non, chámote eu. Non, muller, non é conferencia, non te preocupes por iso. Veña, ala, ata logo. Veña, ata logo. Nos deixámoslo, señor xuiz. Non. Era a miña nai, que xa sabedes como son, non? É que estades nerviosos co da boda, non? Home, un pouco, digo eu, non? Algo sí. O señor xuiz ten traballo, vamos. Bueno, pois, se así marcha... No, xa vexo que traballo non che falta, Carlos? Vai ben o negocio. Non hai queixa. Veña. Ata logo, Anselmo. Ata logo. Enhorabuena outra vez, Moitas gracias. Ata logo. Así que estás nerviosa, Son moitas cousas, eu que sei. Ainda hai que ir falar co fotógrafo. Pero, muller, non te preocupes por nada, xa me encargo eu de todo. Ti tranquila. Ti estás ben? Dimo. Sí. Seguro? Seguro. Prométesmo? Prométocho. Así me gusta. Mira, Pitusa, non te preocupes por nada, xa verás como imos ser moi felices. Confía en min. Xa o sei, xa o fago. Perdón. Sí. Atende vostede? Pois sí, que quería? Desculpe, atendo eu, dígame que quería. Viña a solicitar unha partida de nacemento e quería saber que papéis preciso. Sí, agora mesmo. Aí tes, gracias. Veña, muller, que se lle vai facer? Deixa. Mira, Celia, a min o que máis rabia me dá é que pense que non lle tramito do coche porque non se falaba con meu pai. Non te preocupes, xa sabes como é. Es que quedou só, hai que non ature. Nin os fillos veñen ver, como iso che digo todo. Eso non é verdade. Os meus fillos non veñen porque teñen a súa vida. Esteban, ai, perdón, é que non quixen dicir iso, amo, que... Ben oín o que dixías. É que milagre ti por aquí, logo. Tes algo para poñer isto? Que bonitas. Vou mirar, é que Ana ten todo da súa man, sabes? Señor Sebastián, eu teño que falar con vostede. Eu tamén. Ia ir ao teu consello. Pois daquela xa podemos... Que te parece este? Pode valer. 1000 pesetas. Pero non me pagas agora, xa me pagarás. Toma. Vale, logo. Quería vos dicir que fun eu quen chamou a radio cando estaba falando María. Eso xa sabemos. Non rematei de falar. Perdón. Xa vexo que sodes moi listas para o que vos convén. Sí, fun eu e... María, quero pedirche disculpas polo que dixen. És unha boa veciña. Sempre te portaches ben comigo e o que tiña co teu pai non ten nada que ver contigo. Eso mesmo lle quería dicir eu a vostede. Polo demais, a chamada da radio foi útil. Debo ter unha voz moi doada de identificar. Nada máis colgar, chamou Ramón Conto que quería comprar o coche. Que quererá ilo? Ese coche vello, digo. Non o sei, pero necesito os cartos. Ese coche significaba moito para mí. Aquí tes. Adeus. Ata logo. Non hai nada que poidamos facer por el, muller. Eu xa o intentei, Celia.
Pero ti non ves que se o coche tivese un valor histórico ou cultural? Pero así non se pode tramitar unha subvención, así por así. Pero bonito sí que é. As flores tamén. Veña, pasa por ali, trae que te escollo eu, veña. Terma aí. Xa sabía eu que ese non podía ser tan bo. É que é increíble o que pode cambiar a xente. Xo creo. E Ismael como percebeiro tiña futuro, Ser sería algo parvo, non che dixo que non, pero tiña boa man. Polo menos o de parvo que tiña quedaballe ben, non? Cambiar así tan radical. Iso mesmo lle pasou a un de Quemeriñes. Un día toleou, matou a muller, o fillo, a sogra, o can, e despois tirouse a un pozo. Tamén, que animaliño és. Terá que ver. Iso para neste ollo como entrou un elefante. Sí, espera sentadiño. Este vai moir a min. A min. É que cambiar así da noite para a mañán, eu non o entendo. Fíate, non corras. Sí, fíate e non cobras. Anda, bebe eso. Vamos falar con el. Sen pagar? Non, pajando. Sistema ribadeo, non? Home, claro, cada un que paja o seu. Ai. Belinda, está aquí os cartos. Que marchamos, vale? A miña apuntalle a Ismael. Señor xuiz, co seu permiso, teño que sair un momento. Pois colla o resto do día libre, se quere. Eu xa entendo que os preparativos dunha boda deben ser moi complicados, non? Non se trata da boda. Ou si, non sei. Teño que falar cunha persoa coa que barrei. Home, Currás. Que tal, xuiz? Vos ollos te vexen. Que? Como che vai a cousa? Ben. Pasaba por aquí e tampouco non tiña nada mellor que facer e dixen, vou falar un pouco co xuiz. Pois, sinto-cho ben, pero eu agora non podo falar contigo. Xa nos veremos noutro momento aí no petróleo ou así, porque justamente lle estaba dicindo a Pitusa que teño que sair un momento. Que ten que sair? Sí, non yo dixera, Pitusa. Vai, onde terei a cabeza? Pois sí, teño que sair, así que, Pitusa, atenda vostede ao señor Currás que tan amablemente nos visita. E se chega alguén, pois dígalle que estou de volta en media hora, máis ou menos, Veña, ata logo, Evaristo. Ata logo, xuiz. Non che fun ainda aos percebes porque non dá baixa da marea, pero conte con eles, Evaristo, eu queríame desculpar contigo polo que che dixen o outro día no peirao. O que se ten que desculpar son eu. Porque non che podo ir á boda. É que xa tiña outro compromiso de antes, claro. O que non pode ser, non pode ser. Pois, por menos que teñades un bo día. De boda, digo. A ver. Xa non digo máis. Ala, marcho que igual baixa a marea eu aquí. Evaristo. Que? Ten cuidadiño, sí? Con que? Nos percebes? Adeus, amigo. Estes tempos xa non son para nós. Imos vellos. Como pasan os anos. Sabes que se por min fose, seguirías andando por aí. Sábelo, non? Xa non fabrican coches como a ti, nin as pezas para te reparar. Pero que nos quiten o viaxado, Que guapa estaba aquí Amalia. Lembras cando foramos a Portugal? E a ti que se che deu por non querer andar chegando a Barcelos? Xa sei que fora culpa miña, pero desta vez non o é, xúrocho. Espero que Ramón Couto cuide mellor de ti. E non mo tomes a mal. Estes tempos xa non son para nós, non, señor? Entón estamos de acordo. Cando teña tempo, paso pola túa casa e amañamos o asunto.
Vale, vale. Ata logo, Sebastián. Que pesado este home. Ismael, vas agora mesmo ao Consello e comprobas que o coche de Sebastián está ao día no pago de impostos. Para que quere ese coche, don Ramón? De momento para molar a bruxa de Celia. Despois xa pensarei que fago con el. Podría ser a primeira peza dun museo na vila. E coa nave bella restaurada... Che, para o carro, rapaz. Esta é unha empresa, non un centro de beneficencia. Seino, pero... Seino, pero nada. Que pasa? Pois pasa que Ismael pensa que estamos para regalarlle cartos ao mundo. O mundo é moi grande, Ramón. Deberías empezar por Portosás. Ti cala. Que facedes aquí volos dous? Vou falar con Ismael. Ismael está en horario de traballo. Porque ainda hai quen traballa nesta vila. Se o dis por mí, levo todo o santo día levantando vidro no bar de petróleo, xa o sei. E ti que dis? Tedes un minuto para falar con nós ou non? Agora non podo, teño que ir ao Concello. Pois máis tarde, igual é moi tarde. Si, que máis vale tarde que logo igual tarde xa non vale. Ismael, temos moito traballo. E quita da cabeza a idea do museo. Un museo pode forrar moitos cartos con Facenda. Xa non estou tan seguro que fose boa idea traballar co teu pai. Como? Home, pois a min o que máis me gusta das bodas precisamente é toda a parafernalia que as envolve. Non sei, a xente disfrázase, cambia. Vos imaginade estes dous peperetes vestidos de traxe. A mí como non baixexe polo de estar así do máis clara de carallo, Elena? Pois Petróleo está moi guapo de traxe, verdade? Ainda menos mal, pero como estou eu impresionante... É calado. No. Ai, Carlos, a ti, para variar, podías ir un pouquinho informal, non? Informal? Ti imagínate, pides un modelo aquí a Corrás e rompes. Percebiño. Que alegre esa cara, home. Mesmo parece que vas a un enterro. E a ti chamou xalgán? A ver, isto vas coller os percebes para a boda? É dir, claro que é dir, que? Que nada. Vai a María no carallo. A ver cando vas. Oi, ó. Que? Que pasa? Teño monos na cara ou que? No, bueno, non tes, pero ainda chan de levantar o aparello que te largo un pitusa. Ese que me dá chiste, ó. A min álame moito, Manjui. Se casa, non casa, eu con quen casa, ou se casa de traxe, ou vai como... Ou pensas que... A min tanto me ten. Eu non estou preocupado, Eu tampouco. Pois logo. A mamar por aí. Se te preocupara pagar unha chiquita, morría eu feliz. Cobra a mi Petróleo. Cóbrame o de Elena tamén. Señoría. E o de Mangui, claro. Sí, a ver se teñen algo no xulgado contra min. Onde hai que firmar, María? Aquí en baixo. E Andrés vai vir á boda ou non? Cara, non me fales. Que guapo está aquí, Sí. É que non sei se vai ter billete de avión ou non, como a fin de semana viaxamos con... Algo máis. Adiante. Hola, pasa, Celia. Ismael, pasa. Mira por eso de... Hola. Pasa. Qué bonitas, ¿no? Gracias. Mira, iso... Oh, vaya coche. Podes miralo se queres, non te prives. Home, está algo bella, pero eu diría que este é castelao, Non me digas. Sí. Este Neira Castro, o poeta. Va, ti estás de broma, non, neno? Non. Este coche no que Castelao percorreu a Costa da Morte, na campaña polo Estatuto de Autonomía, Nena. Pois logo, o coche de Sebastián... Ten valor histórico, nena, ten valor histórico. E ten dereito a subvención. Ai, sí. Mira, fai favor, pásame o bolso. Que non sabía nada, non me dixo nada. Supoño. Imos buscar a Sebastián, vai levar unha alegría que se verás. A ver, que máis? Pasa a luz. Pasa. Eu tamén sei de outro que vai levar unha alegría. Que farán estas cousas aquí? Boas. Tes que andar contento, Sebastián. Que hai moito manjante por aí. Contento, dis? Traio aquí os documentos para a compra. Non me berres, que non son xordo. Vale. En canto Ismael me confirme que todo está en regra, hai trato. Onde se metería este, Excusas chamar a Ismael, Monchiño. Coche non pode ser teu. Que faste aquí? E por que non pode ser meu? Porque o coche resulta que ten valor histórico, Ramón. É o coche no que Castelao percorriu a Costa da Morte no 36.
Contello aí, Sebastián? É certo. Eu era un mociño, pero lembro ben aquela visita. Viñera con el o meu tío e máis Neira Castro, poeta. É como non nos dixeches nada, o miño. Se non chega a ser por Ismael, que reparou unha foto que deixaches ali a ver... Como que Ismael? E de que foto me estás falando? Pois unha foto que deixou Sebastián no dossier da subvención. E, por certo, podes te ir despedindo da túa da nave, porque só podemos escoller un e, como comprenderás... Ai, pero felicítoche por contratar un mozo ese, Ismael. Vale un mundo, é listo como un allo. Non sei, María. Ai, sí. Serás lurpia. Ladrón aproveitado. Ola. Pero vos sabedes unha cousa, a boda non é aquí, a boda non é aquí, é na igrexa, eu ainda non teño permiso para facer bodas arriando. Que? Arriando que nós tamén queremos ir a boda, che. Nós que nós, agora falas como o Papa. Que tes que dicir ti do Papa? Ainda vas ir confesar hoxe, e nada de quedar na porta da igrexa. Muller. Cinto, papi. Xa sabes como é isto de preparar unha noiva. Sí, xa sei eu como é, papapín, papapum, papapá, pasa diante de min. Quedan uns 5 minutos. Mira, 5... entón vou recollendo e vas subindo, veña. Pero como vas recoller ti no teu estado guapa como estás, xa que... Deixad as cousas como están. Nós xa marchamos. E que tal, Pitusa? Está nerviosa? Nerviosa? Apagada, diría eu, máis ben. Oiches, Concha, apajada, apajar. É o que tedes que facer. Xa oiches, Paco. Muller, tomamos outra, total... Nin total nin nada. E non me quentes, Non me quentes que che teño toda a boda a auja. Antes pido o divorcio. Pero... Tarasí, se pides o divorcio, onde vas topar outra virgería como a Concha? Veña, papito, sube que non chegamos. Tranquiliña, tía, tranquiliña, que sen noiva non hai choio. E por onde andará Currás? Eu sei, saberá Ladislao. Ei... Irmáns... Ulo meu petate. Me cagina, ladrón... Que és ti? Que faz aí? Tranquilo, Sebastián. Son eu, Así que fuches tío que deixaches aí o petate. Estás ti? Xa pensei que... Cagina. Que pasa, Currás? As cousas van mal ou que? Hai vento de norte, Sebastián. Non poden ir peor, non. Se permite no consello de un que pode ser o teu pai. Non desesperes. Sí, non desesperes. Falar non ten cancelas, pero mal é cando... Faime caso. Ves este coche? Onte mesmo estiven a piques de vendelo e salveino no último momento. No último momento? Faltou isto. Pero estou contento. Pelexei por el e conseguino. Así é a vida, Evaristo. Hai que pelexar polas cousas, senón vanseche das más. Dixo cho eu. As cousas que amas, as cousas que significan algo para ti. Sabe lo que che digo? Creo que sí, Veña, ven tomar un viño a casa, podes quedar aí un tempo si queres. Non podo. Non podes tomar viño? Viño sí que me gusta, pero non podo quedar. Porque teño que ir a pelexar por as cousas que amas. Digo que amo. É que se non marcha agora non chego. Gracias por todo, Sebastián. Este carallo de Currás. Estamos hoxe aquí reunidos para unir en santo matrimonio a María Xesús e Anselmo.
María Xesús, que ama a Anselmo por sobre todas as cousas, e Anselmo, home traballador e cabal, que ama a María Xesús por sobre todas as cousas tamén, xúntanse aquí hoxe con nós como testemunhas para contraer este matrimonio libremente aceptado. María Xesús, que estou seguro nese amor que sinte xa por Anselmo e que estará disposta, como non, a compartir a súa maternidade con el, procreando fillos para o ceo, e Anselmo... Queresme dicir que ves neste rapaz? Parecía moi bo para os negocios, pero que vai a acabar con eles. Non podemos falar desto noutro momento, que? Perdón, don Ramón, falaba de mí. Moito don Ramón, moito don Ramón. Con eso xa non enjanas a ninguén. Quedas despedido. Gracias. Como que gracias? Además, che despido de verdade. E se non, marchos está. Vende como fai vostede os negocios, podo montar algo pola miña conta. Ai, sí, serás desagradecido. Tal por ises, Monchiño, que che vai dar algo. Vaya impresentable. Bo número che montou o pobre de Ismael. Sería como sigas falando, vais che desplomar a peineta. Pois carré, porque a subvención perdiuna, non é? Que tal se mo contas o luns? Vale, vale. Fina te volviches en Bruxelas, Tes cada cousa. Así é a miña amada entre as rapazas. Como a maceira entre as árbores da fraga, así é o meu amado entre os rapaces. E ben, queridos irmáns, o noso Señor bendiciu coa súa presencia as bodas de Canaán, convertindo a auga en viño e repartindo deste xeito todos os bens que se podían dar entre os asistentes àquela boda. Así, irmáns, para participar da ledicia deste matrimonio que libremente contraen hoxe María Xesús e Anselmo. Eles que se entregan dun xeito desinteresado e cheo de amor o un o outro, e o que Deus vai unir non nos separen os homes. ¡Medusa! ¡No! Pitusa. Pitusa. Cajina, non podes casar con este home, Polo menos mentres eu viva. Se queres casar con alguén, casas comigo e xa está. Perdón, Perdón, é que non... Fui sin querer, Pitusa.